Quero felicitar a todos os componentes de Airiños da nosa Galicia, de Santa Coloma de Gramenet, por esta formidable xornada das letras galegas, que sigades traballando por divulgar a nosa lingua e a nosa cultura, declarar inauguradas unhas xornadas que fan a Galicia máis grande e que teñamos máis presencia en Cataluña. Ola, son Ángel Mato, alcalde de Ferrol. O primeiro, enviar unha forte aperta a toda a comunidade da Asociación Airiños da nosa Galicia de Santa Coloma de Gramenet. Eles van realizar unha homenaxe ao primeiro catedrático de lingua galega na historia, ao noso escritor e veciño, don Ricardo Carballo Calero. O 17 de maio, el se instalará oficialmente no Panteón das Letras Galegas, que é un lugar que lle corresponde por dereito propio, pola súa obra, pola súa defensa da nosa lingua e tamén da cultura galega, polos seus enriquecedores puntos de vista, que dende logo non é preciso compartir, pero sí que temos que respetar. Proceden de décadas adicadas a un estudo minucioso. Abrir debates intelectuais nunca debe ser motivo de guerras ideolóxicas. Simplemente é o natural, un símbolo de madurez dunha sociedade democrática como a nosa. Por iso, para nós, que o Día das Letras honre a Carballo Calero é un acto de xustiza. Un home que padeceu por defender coas súas ideas, coa palabra, e defendeu a liberdade, a propia e a de todos os demais. Teño a esperanza de que este 17 de maio sirva para que Carballo perdure na memoria de galegos e galegas. Esta homenaxe que fai a Asociación de Airiños da nosa Galicia é unha contribución máis para lograr ese obxectivo entre a comunidade galega. Moitas grazas por pensar sempre no Concello de Ferrol e feliz Día das Letras con Ricardo Carballo Calero. Bos días. Para min é un prazer participar no recital de poesía organizado por Airiños da nosa Galicia de Santa Coloma de Gramenet con motivo do Día das Letras Galegas. E por iso vou ler a poema de Ricardo Carballo Calero. Administrar o capital do noso destino. É unha forma de vivir. Querer trocar a moneda do noso destino. É unha forma de morrer. Aquilo é propio de ti. Isto de min. Vive, pois, Fénix, a túa vida. Mentres eu morro a miña morte. Hai un alén que se chama autenticidade, onde se cadra a túa vida e a miña morte, converxerán como paralelas no infinito. Praza Bella Mariñeira, cada baixo unha taberna. Nos balcóns de pau azul sécanse ao vento e ao sol as roupas dos mariñeiros, brancas de río Xabrón. Do parque chegan cornetas, no pase ao peixe fresco, a que atracou nas cruxeiras. Nas illas levan a fonte as mulleres dos boteiros, na de lerchas e rillotes. Ben perto está o mar dalí, e o tranvía é unha boceta, leme teso e vir, e vir. Benvidos ás nosas virtuais letras galegas 2020, adicadas a Carballo Calero. Benvidos.
historiadores gallegos de Cataluña, especialmente aos socios e socias do Centro Aéreos de Galiza e Santa Coloma de Gramenet, que celebran o nada menos que o seu 37 aniversario. Eu son Bernardo Maiz Vázquez, discípulo que fun do Ricardo Carballo Calero, para mí sempre foi don Ricardo, e de profesión historiador, despois de ter sido profesor de tal materia durante 40 anos prácticamente. Por lo tanto, eu estudiei a don Ricardo Carballo Calero en canto a como historiador, decíalles, non? Non como estudioso da literatura, a que son aficionado indudablemente, e ainda menos como estudioso da lingua, que procuro cultivar axeitadamente, non? Entonces, en ese carácter meu de historiador, tuve a honra de coordenar estes dous volumes. Recentemente editado en 1919, do que, aparte de coordenador, son coautor, fixense ben no título, vou citar despois, e editado no ano 20, que ven aquí, que recolle os anos ferroláns de Carballo Calero. Procurarei que, unha vez rematada esta peste, que nos trae recluídos, lles poida ser remitidos para a biblioteca da súa sociedade. Como dixen hai momento, don Ricardo naceu en Ferrol no ano 10 e faleceu en Compostela no ano 90. Don Ricardo considerouse toda a súa vida ferrolán, indudablemente, e agradeceu enormemente o honor que lle concederon en 1990, moi pouco tempo antes da súa morte, o Concello de Ferrol nomeando o fillo predilecto, que el engadiu que era fillo predilecto en Xebre, xa que era nado no barrio originario de Ferrol, Ferrol Vello, non? E esta cidade dedicou parte da súa obra, de feito, este verso que ven aquí, Hei de entrar no meu pobo, forma parte dun poema dedicado a unha viaxe que el fai á súa cidade e que cita lugares da súa infancia, a súa xuventude, etc. Agora ben, verdadeiramente trascende indudablemente o ámbito local, tanto como persoa, como político, mentre o foi, como creador, escritor, investigador, profesor, etc. Don Ricardo empezou a publicar moi novo. O seu primeiro libro de poesía, que ven aquí, que editou cando tiña 15 anos, que indica unha precocidade grande, non? De aí en adiante, de feito, considerábase poeta a si mesmo. Decíame unha das súas fillas, que teño unha certa amizade, que a nai, a súa irmá e máis a ela, a veces daballe esa risa cando insistían que era poeta, non porque non consideran que fora un bo poeta, senón porque verdadeiramente Carballo Calero era moito máis coñecido como investigador da literatura, como gramático, etc., ou como profesor. Xa que foi tal, non? Foi poeta, foi narrador, esta é unha das compendio de relatos breves, que quero que se fixen porque nestes libros que hai aquí, moitos deles foron escritos fuxindo da situación opresiva na que vive na década dos 40. Esta outra foi unha novela publicada moi posteriormente, que foi Premio Nacional de Literatura, da Crítica, perdón, en concreto, e que tuvo varias edicións. Foi investigador, aquí teñen, por exemplo, este volume no que analiza 7 poetas da literatura galega, foi gramático, de feito, moitas xeracións de galegos vivimos e bebemos a conta, bebemos esta gramática elemental de gallego común, que, curiosamente, el publicou na década dos 60, a primeira edición, entendendo que non había unha gramática da lingua galega xeitada, e escrita en castellano porque entendía, con toda a razón do mundo, que os galegos fóramos escolarizados e alfabetizados e aprendéramos gramática española, non outra. E a súa gran obra como investigador, que comentaba a min un gran amigo, si profesional do galego, como docente, que só por esta obra xa merecería as letras galegas. Hai moitísimos anos xa, non? Foi docente durante moito tempo en diferentes lugares, pero sobre todo nese eido hai un aspecto fundamental, que no ano 63 foi profesor, como diríamos olenterino, profesor contratado, de lingua galega da Universidade de Santiago, o primeiro que ali houve.
foi cando foi un alumno dele, uns anos despois. E no ano 72 gañou a cátedra, a primeira cátedra, pois, de lingüística e lingua galega que se creou na Universidade de Santiago. Entonces, estamos a falar dun peso pesado. Por que houve tantas reticencias para lle outorgar o honor do Día das Letras Galegas a partir da súa morte? Porque a norma que ten a Real Academia é que pódese propor a un escritor, unha escritora, ou, en fin, unha persona de cultura galega, a partir dos 10 anos do falecemento. Se morreu no 90, a verdade é que do ano 2000 en diante foron propostas, eu mesmo fui un deses propoñentes, ao menos en 3 ocasións, con moita outra xente, as letras galegas para Carballo Calero, a Academia Galega, rexeitounas sempre. Por que? Ben, verían que andan a falar moito de que ele, a partir dun momento determinado, tendo como foi un dos creadores da ortografía da lingua galega, el que escribiu por encargo para a Real Academia Galega na que entraron no 57 como académico, unhas normas ortográficas que se editaron no 71, 72 e que estuveron vixentes, e depois foi encargado de presidir por parte da Xunta Preautonómica para unha comisión para elaborar outra normativa, porque facía falta que houbera unha administración pública galega, autonómica, que tuvera unhas normas as que se ater, non? E foi aí cando ven a ruptura, porque don Ricardo, o 75 adiante, como estudioso, retomou as súas orixes. Ele era un home que decía que ele era un home dos seminarios de estudios galegos, unha das grandes creacións da xeración nós, e que xa os seminarios se interesara pola proximidade que había entre lógica habitual, normal, entre o galego e o portugués. Entonces, que o galego non podía manterse aillado, isolado, non podía ser unha lingua que non marxinada dentro do que é o contexto de linguas europeas, e que había que se achegar á norma portuguesa. Eso enfrentouno co oficialidade. Entón, estamos chegando a outro dos miolos. Don Ricardo, ninguén lle dubidou nunca a él, a pesar de que tuvo moitos difamadores, incluso chegaron a acusalo dentro da Real Academia Galega de traidor a Galicia, a don Ricardo nada menos, que era un xigante dentro da cultura galega, unha tropa de enanos, por utilizar a nanos a expresión de César Emilio Ferreiro, e intentaron negarlle o pan e o vasalo e mantuveron o ostracismo durante varios anos, décadas. En vida, xa, francamente, amolaron o ben. Procuraron amolarlo ben. O que pasa é que era un home enormemente disciplinado, un home que raramente perdía a súa compostura, era un home que decía que era un home que desde moi pequeno, mesmamente que non tuvera infancia, a conta a súa gravidade, a conta a súa seriedade, afectalle moito a morte da súa nai, que cando tiña 9 anos, ele era o fillo máis vello. Que sucede para que un home que é fundador do Partido Galeguista, que está nos anos da República teimando para conseguir o que ahora chamaríamos dereito de autodeterminación para Galiza, que de feito que decía posteriormente que todos os galeguistas da súa época, da época da República, a fin de contas eran autodeterministas, que foi o gran defensor de que o Partido Galeguista pasara a integrarse na Fronte Popular para conseguir os dereitos nacionais de Galicia, que o colleu a guerra en Madrid, a sublevación militar fascista, o colleu en Madrid, opositando cátedras de instituto, e fixo a guerra como miliciano primeiro e como teniente do exército republicano despois, que foi levado a un consello de guerra, condenado a 12 anos de cadea e inhabilitado para todo tipo de función pública ata o ano 63, que sai da cadea e volve a Galicia, non pode ganarse a vida en nada, porque el que era funcionario municipal nos anos da República, mentras estudiaba e licenciarse en Dereito no 31, estudiou Filosofía por libre, acabou no 36, con premio extraordinario, por certo, e ganaba a vida como funcionario municipal de Ferrol, de onde fora expulsado, xa que fora depurado. Como é posible que tanta xenreira contra ele? Bueno, pois non é só pola norma ortográfica, como sempre se quixo decir, senón que tamén influye moito
saúdo máis cordial para os galegos de Santa Coloma de Gramenet e para os amigos dos galegos de Santa Coloma de Gramenet que celebrades todos os anos o Día das Letras Galegas. Este ano vai ser unha celebración condicionada pola pandemia, pero eu penso que as asociacións culturais como Airiños da nosa Galicia e outras que hai por toda España e por toda Galicia, por toda Europa, podemos celebralo de outra maneira, como podamos, pero que convén celebralo. De feito, eu aporto a esa celebración, eu non me resignaba a que o meu paisano e o meu amigo don Ricardo Carballo Calero pasase desapercibido neste 17 de maio, porque el ingresou na Academia Galega o 17 de maio de 1958, polo tanto é unha data moi importante na súa biografía. Eu non me resistía a que ese día pasase desapercibido e aportei 2 dúcias de caricaturas de don Ricardo que poderedes ver e que empezan cando tiña 18 anos ata a idade en que nos deixou. Un exemplo desas caricaturas tédelo aquí, onde aparece don Ricardo exercendo de catedrático na Universidade de Santiago, que foi a súa gran vocación de sempre. E así, aínda que seña a través de internet e dos medios de que hoxe dispoñemos, celebremos o Día das Letras Galegas, que é un día grande para Galicia e para todos os galegos. Ola, amigos e amigas de Airiños da nosa Galicia e Santa Coloma de Gramenet. Hoxe, día 17 de maio de 2020, Día das Letras Galegas, o homenaxeado pola Real Academia Galega é don Ricardo Carballo Calero, un egrexio ferrolán, un galego bo e xeneroso, como diría o noso himno galego. Se tivera que definir a don Ricardo Carballo Calero nunha verba, sería reintegracionista. Carballo Calero licenciouse en Dereito e Filosofía e Letras pola Universidade de Santiago de Compostela. Foi galeguista desde os seus inicios e formou parte do Seminario de Estudos Galegos, participando tamén na creación do Partido Galeguista. Colaborou en multitude de revistas, cabe destacar a centenaria revista Nos, que ten o seu berce na cidade das Burgas. Traballou no Colexio Fingoi de Lugo e foi membro da Real Academia Galega e da Academia de Ciencias de Lisboa. Para rematar, xa que o voso presidente me dixo que fora lixeiriño, teño que destacar a súa participación no anteproxecto do Estatuto de Autonomía de 1936. Dende Ourense, feliz Día das Letras Galegas, amigos e amigas de Airiños da nosa Galicia e Santa Coloma de Gramenet. Ola, bo día. Un saúdo moi especial aos nosos amigos de Airiños da nosa Galicia de Santa Coloma de Gramenet. Ao fondo temos a ría de Ferrol.
E ali vedes todos as teleiros, mandovos un pouquiño así de auga e de refresco. Son Xulia, do Club de Prensa de Ferrol, e quero darvos as gracias polo ben que acolledes sempre aos nosos compañeiros do Club de Prensa cando acuden por aí para falarvos do que vos estimades oportuno. Felicitarvos tamén por ese traballo que estades a desenrolar e contarvos un pouquiño que este ano estábamos moi felices cando empezou o ano xa dende o pasado, porque íbamos a ter dous efemérides importantes. Unha delas era a de Concepción Arenal e a outra non era unha efeméride, sino un agasallo co Día das Letras Galegas a Ricardo Carballo Calero. Por mor de todo o que está pasando co COVID-19, pois houbo que parar algo, pero sí que están a funcionar as redes e nos estaremos aquí sempre. Dende o Club de Prensa editamos este libriño que, bueno, contribuye a espallar a vida e obra de Carballo Calero, da que vos contaremos todo o que queirades cando queirades, pero contade con nos para sempre e que teñades un bo Día das Letras Galegas e un futuro cheo de traballo como estades a facer. Ben, queridas amigas e amigos do Centro Cultural Airiños da nosa Galicia en Santa Coloma de Gramenet, permitídeme que vos saúde e que vos felicite polo extraordinario labor que dende hai máis de 3 décadas estades a levar a cabo na vosa asociación. Sodes unha das nosas principais embaixadas en Cataluña, nese país irmán. Grazas a vos, moita da nosa cultura, da nosa lingua, está ofrecida àqueles que vos rodean. Nós sabemos perfectamente dos vosos esforzos ímprobos por ofertar atractivos cursos, conferencias, simposios, actividades teatrais, actividades gastronómicas, xuntanzas de irmandade, exposicións, todo o que Galicia é dase aos irmáns cataláns a través da vosa man. Vos, as galegas e os galegos, a irmandade que alá estades, conseguides este pequeno milagre. E por iso, dende a Galicia da Terra, queremos felicitarvos, queremos transmitirvos os máis expresivos parabéns e dicirvos que estamos con vos, e que estamos orgullosos de vos, e que agardamos que este ano, e coa celebración do Día das Letras Galegas dedicados a Ricardo Carballo Calero, sigades dando mostras exemplares do que sempre fostes. Unha asociación que é a honra de Galicia e que leva a nosa bandeira e a nosa cultura ben alto como un facho ergueito
para todos aqueles e aquelas que vos rodean e que vos visitan. Felicidades e viva Galicia e a nosa cultura. E agora son un vello patrón que se senta ao sol no banco de un paseo. A miña vida fica atrás. Foi miña, quen fun outrora? Fun eu, este que agora son, aquele que estes mesmos carreiros transitaba, un tempo perseguindo a borboreta ilusoria do amor. En este mesmo banco torraba o corazón, ao sol do rostro dunha forma femenina, xa non sei cal, ao meu carón sentada. A miña boca, que articula agora un fonolóxico silencio, é aquela que sabía dialogar consoante a gramática perdida? Nin apego me fica o que onte fun, nin ao que onte rexía o meu falar e o concertaba co falar seu. Nacín xa vello neste banco ao sol, e aquel que outrora fun morreu en min, e sinto como un outro que non heredei, pois nada teño del. Mocidade non tiven, son un vello de poucos anos, que nacín así. Apócrifa é a historia con que algúns me encadean as alegres tristezas de un pasado de armonioso furor primaveral. Sentado neste banco, tan só espero que de min mesmo brote o sono. Aquela moza que se detén perante min, tal vez onte ao meu lado se sentaba. Estórbame hoxe, e a seguir convídoa a súa vía, pois fúrtame o sol. Bos días, eu son Andrés Gómez. Eu son Esperanza Piñeiro, historiadora, e somos coautores de libros. Vos falamos dende Ferrol, cuna de Ricardo Carballo Calero, a quen este ano se lle dedica o Día das Letras Galegas. Mandamos un saúdo a airiños da nosa Galicia de Santa Coloma de Gramanet, tan activos mesmo nestes momentos de pandemia, e que hoxe facedes unha homenaxe a Ricardo Carballo Calero. Ricardo Carballo Calero, dende moi novo, estivo implicado na defensa das liberdades e contra as desigualdades. Foi poeta, escritor, crítico literario, lingüista, profesor. Ata o final da súa vida traballou sempre con coherencia defendendo as súas ideas. Da mesma maneira que coa mesma fortaleza que esas árbores de troncos sólidos e raíces profundas, os carballos, por exemplo, igual co seu nome, todas esas árbores con tanta fortaleza que sempre dan brotes, así Ricardo Carballo Calero produxo brotes creativos sempre na defensa de Galicia. Un saúdo. Adiós. Un cabelo mancho pendurado ao feo, si non é a espada de Democles, é a dival para o espírito. Xime equilibrista que nela gareado poda rendear sobre a terra e crer que é a araña dun fío tirado do seu propio miolo, cordón umbilical que o venceño seu niño que está no azul, cordón umbilical que o venceño seu niño que está no azul. Mas non sabemos que o norte, que o sur, o cenit e o nadir, a vida e a morte
a terra e o ceo. Cal é o metro que leva ao paraíso? É que a aeronave nos conduz ao inferno. Cal é o metro que leva ao paraíso? É que a aeronave nos conduz ao inferno. Cordón umbilical que o vencelle o seu niño está no azul. Cordón umbilical que o vencelle o seu niño está no azul. Cordón umbilical que o vencelle o seu niño que está no azul. Que tal, meus queridos amigos, como están? Son Ramón Loureiro, xornalista da Voz de Galicia e escritor. Quero mandarlle un abrazo inmenso a toda a boa xente de Santa Coloma de Gramenet e moi especialmente aos amigos de Airiños que tan viva manteñen aí a cultura galega. Santa Coloma é un lugar moi querido por todos nós, por razóns culturais e de afecto e tamén porque tivo un vínculo moi intenso con Galicia a través do mundo do atletismo, especialmente do mundo da marcha atlética e incluso máis aínda a través do mundo do cross, do campo a través. Este ano, como vostedes saben moi ben, é un ano dedicado a Carballo Calero. Por fin se dedica un ano das letras a Carballo Calero. E creo que todos debemos renderlle homenaxe a través do tempo á súa obra, á súa figura absolutamente poliédrica e, sobre todo, o seu compromiso con Galicia e coa cultura galega. Eu hoxe estou aquí, estou uns centos de kilómetros de onde vostedes están, pero créanme que o meu corazón os acompaña. Da mesma maneira que o corazón de Cunqueiro estaba sempre coas súas amizades catalás, tamén o meu corazón de maneira moito máis modesta está aí tamén. Mándolles un gran abrazo. Queros moito.
queridos amigos, soy Joan Martínez, el director de la coral Granseos de Santa Coloma de Gramenet, y solo era para deciros que el año pasado tuvimos la oportunidad de cantar en el auditorio de Santa Coloma nuestras piezas en gallego, y fue una actuación que nos hizo muchísima ilusión realizar a toda la coral, a mí especialmente, por el cariño que tengo a esta fabulosa tierra que es Galicia. Y solo quiero deciros que de parte de todo el grupo y de la mía propia, que podéis contar con nosotros para todo lo que necesitéis. Que fue un placer inmenso y que ha sido un gran orgullo poder representar a los gallegos de Santa Coloma. Un fuerte abrazo. Ola amigos e amigas do Centro Galego de Santa Coloma de Gramenet, son Xoán Rubia e estou aquí dende a miña vila natal en Mugardos para pasar un ratiño convosco e falarvos un pouco do día 17 de maio, Día das Letras Galegas. Un 17 de maio de 1863 aparece Cantares Galegos, o libro da nosa insigne poeta Rosalía de Castro, máxima representante do que se dou en chamar o Rexurdimento, e a Academia Galega da Lingua en 1963 decide instaurar esa data como día de celebración das letras galegas que dedica precisamente a Rosalía de Castro. Este ano, en 2020, o galardoado é o profesor ferrolá don Ricardo Carballo Calero, cuxa candidatura foi rexeitada varios anos consecutivamente porque os académicos non consideraban os méritos suficientes de don Ricardo Carballo Calero como para ser galardoado con esta honra. Este ano, a súa candidatura, avalada polos académicos Ramón Villares, Margarita Ledo e Xesús Alonso Montero, conseguiu maioría total e os académicos refrendaron a figura de don Ricardo Carballo Calero, dándolle, digamos, a posibilidade de que fose o representante das letras galegas deste ano. Por que a candidatura de don Ricardo Carballo Calero foi rexeitada sistemáticamente? Bueno, pois por unha razón ben sinxela, porque don Ricardo Carballo Calero foi, digamos, o pai e o defensor do chamado reintegracionismo, que viña a ser un disistema lingüístico no que o galego e o portugués se ensamblaban perfectamente. Ese foi o motivo polo que Carballo Calero non fora nomeado en edicións anteriores candidato se lle otorgara o Día das Letras Galegas. Con este recoñecemento, a Academia ratifica a figura de don Ricardo Carballo Calero como un dos representantes da literatura e da cultura galega máis importantes do século XX. Ben, os actos sociais, as conferencias, as exposicións, os concertos que estaban programados dedicados á figura de Ricardo Carballo Calero, por mor da tristeira circunstancia desta pandemia que estamos todos a sofrer, quedaron postergados. Hai algunhas asociacións culturais galegas que fan a proposta, que queren facer a proposta á Academia de que o ano 2021, o Día das Letras Galegas, sexa unha prórroga da figura de don Ricardo Carballo Calero, cousa que parece sensata, posto que por estas circunstancias quedou prácticamente parada todas as actividades sociais dedicadas ao Día das Letras Galegas. As letras galegas son importantes? Sí. A celebración do Día das Letras Galegas é importante? Sí. Pero non é a salvagarda da nosa lingua. Para salvar a lingua galega, o importante é que exista un respaldo popular. Unha lingua simplemente a defenden os que falan. Os galegos falantes temos a responsabilidade de defender o galego. O galego non vai a subsistir mediante decretos ou mediante normativas, etc. Non. Vai ser unha cuestión de galego falantes. Afortunadamente, vaise avanzando, paseniñamente, pero vaise avanzando. A diglosia existente entre o galego e o castelán como idioma culto, como idioma da xente ben, e o galego postergado a ser unha lingua de andar pola casa, non ten por que ser así. En fin, tampouco se trata de botar un pulso a ver quen pode máis. Eso a cuestión é simplemente unha cuestión de sentimento. Si vai depender de nós que o galego subsista, nada máis. E o Día das Letras Galegas, bueno, vennos a lembrar de que efectivamente aí temos un ben patrimonial importante e que hai que defender. Xa que logo,
que teñades un día feliz das letras galegas e para iso eu quería rematar esta miña pequena intervención pois cantando a capela un tema significativo, en certo modo, das datas polas que estamos a atravesar, que é un poema de Manuel Curros Enríquez dedicado precisamente ao Maio. Aí ven o Maio. Dende aquí, dende o meu cubículo onde traballo habitualmente, a peito descuberto entón agora, sin outra pretensión que darvos, en fin, un forte abrazo o desexo de que pasedes un feliz día das letras galegas, aí vai este temiña que se titula Aí ven o Maio. Aí ven o maio de flores cuberto, puxéronse a porta cantando meus nenos, e os puchos furados para min estendendo, pedíronme crocas dos meus castiñeiros. Pasai rapaciños calados e quedos, que o que polo de hoxe quedarvos non teño. Eu son voso prove do pobo galego, para min non hai maio, para min sempre inverno. Cando eu me atopare de donos liberto, e o pan non me o quiten trabucos e préstemos, e como os do abade florezan meus eidos, chegado haberá entonces o maio que eu quero. Queredes castañas dos meus castiñeiros, cantademe un maio sen bruxas nin demos, un maio sin cegas, usuras nin preitos, sin quintas nin portas, nin foros nin cregos. Feliz día das letras galegas, amigos e amigas.